Estamos asistiendo a mayor transformación do centro urbano de Ponte Caldelas, a máis importante de toda a súa historia. Un dos objetivos da Deputación de Pontevedra é que os recursos que diriximos aos concellos teñan como palabra definitoria a transformación hacia a calidade de vida, a construción de vilas amables, que ademais teñen en conta todo o que ten que ver coa mobilidade segura, coa recuperación do espacio público, dos valores da transición ecolóxica. A maioría destas obras foron producto desa financiación do IDAE con logo achegas do Plan Concellos. Este Plan Concellos da Diputación, tan importante para todos os concellos, un reparto equilibrado e equitativo e que con estes cartos pois, se poden facer grandes transformacións non só no casco urbano, que tamén son máis visibles, sino tamén no rural. Nin máis nin menos que vimos a visitar 4 obras. A Avenida de Galicia, a Rúa da Ponte, a Avenida de Vigo, unha obra moi, moi, moi relevante, con cerca de 650.000 euros de inversión, esta praza de Praceres Castellanos, que para min é unha praza moi especial, porque Praceres Castellanos foi unha muller adiantada aos seus tempos. Así que, mobilidade sostible, transición ecolóxica, unha vila que se está urbanizando cos parámetros de maior calidade, con un mobiliario urbano que, ademais, tamén é un exemplo a seguir con equipamentos, con dotacións, con a mobilidade segura.